Ola, eu son Lucía Greda Soane, de cuarto de ESO. E hoxe vouvos a falar dun libro chamado Os Douro de sempre, de Castelao. Os protagonistas deste libro son dous homes que se coñecen dende pequenos, Pedro e Rañolas. Pedro é un home que dende pequeno estivo moi mimado pola súa tía Ádega. A el gustáballe moito comer, e súa tía gastaba todos os seus aforros para que el comera todo o que el quixera. Tivera boa educación e boa roupa. Isto fixo que de maior fora moi lacazán e que ningún traballo o fixera ben. Tamén fixo que tivera pouca personalidade e cando se casou, a súa sogra fíxolle a vida imposible. Pola contra, Rañola sempre foi independente, xa que a súa nai cando el era mozo botouno da casa para que fora a gañar diñeiro. El chegou a ter un quiosco en Francia, pero logo dun tempo alí quixo regresar a Galicia e montou unha tenda de arranxar reloxos. Despois de que Rañola regresase de Francia, os dous de sempre reencontráronse. Eles quedaban todos os días e recordaban o pasado. O autor deste libro é Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. Naceu en Rianxo o 29 de xaneiro de 1886 e faleceu en Bos Aires o 7 de xaneiro de 1950. Foi un narrador, ensayista, dramaturgo, debuxante, médico e político español. Castelao está considerado un dos pais do nacionalismo galego. Os libros de narrativa de Castelao son Memorias dun esquelete, Un ollo de vidrio e Trincos. E cousas, ademais de Os dous de sempre. En teatro escribiu unha obra titulada Os vellos non deben de namorarse. A miña personaxe favorita deste libro é Rañolas, xa que me parece moi traballador e ademais boa persoa. Isto penso porque cando de maior se volveu a encontrar con Pedro, tratouno moi ben e axudouno en todo o que puido, xa que el estaba pasando por unha mala situación, e iso é de bo amigo. Na miña opinión, este libro gustoume bastante, xa que está escrito en capítulos pequenos que enganchan. Son interesantes e divertidos. A única contra que lle poño é que fíxoseme un pouco difícil de ler, por algunhas palabras que Castelao usa que non as entendía.